É verdad que as iglesias románicas había moitas que son entre as pinturas, pero limitábase máis ben a zona sagrada, que era a zona do ábside e do cemiterio. O que non é tan común é ter pinturas na nave como é este caso. Digamos que isto é un reflexo dunha época histórica do que se viviu aquí na segunda da Edad Media. Estas eran terras de gran riqueza por viño e dicen que nos trae riqueza e poder. Estas terras foron propiedade da Orden de Alcántara que despois pasaron a ser propiedade dos condes de Lemos, que foron os que executaron todas estas pinturas aquí no interior desta iglesia. Concretamente, o que lle daba valor a esta iglesia, que son as pinturas doradas ou renacentistas de finales do siglo XVI, estas foron encargadas por Pedro Fernando de Castro, que era o séptimo conde de Lemos. Este señor, que era conde de Lemos, marqués de Sarria, grande de España, tamén foi virrei de Nápoles e presidente do Concello das Indias, era todo un personal. Coinciden as fechas da execución desta pintura con o goberno que estaba facendo este señor en Nápoles, porque temos que recordar que en aqueles momentos Nápoles era español. Entonces, él foi o que encargou os materiales e os maestros para a execución desta obra.